A principal función da Fundación CER neste proxecto é a creación e a dinamización do comité científico. Neste comité participan 4 universidades diferentes, da Universidade de Santiago de Compostela, da Universidade de Vigo e tamén da Universidade da Coruña e da Universidade do Oviedo. Dinamizamos un contacto directo entre a xente dos territorios e os investigadores e as investigadoras das diferentes institucións. Estamos garantindo unha fluidez de comunicación entre as necesidades reais da xente que traballa no territorio e o coñecemento que se xenera nas universidades. Desde o comezo do proxecto dinamizamos un total de 8 sesións formativas nos 5 Living Labs que temos funcionando tanto en Galicia como en Asturias. Estas sesións formativas tiveron unha alta participación, contamos con máis de 150 persoas. Ademais, dentro da Fundación SER tamén levamos as cuestións de difusión e de comunicación dos resultados do proxecto. A verdade é que estamos tendo unha difusión bastante elevada, contamos con máis de 85 noticias nos medios de comunicación, tanto de Galicia como de Asturias, como a nivel estatal. Este proxecto ten uns obxectivos moi concretos, responder aos desafíos como a perda de biodiversidade, pero tamén a necesidade de que os territorios, en concreto os territorios máis rurais e os montes de Galicia e de Asturias, poidan adaptarse o mellor posible aos cambios climáticos. E algo moi importante, garantizar que siguen sendo territorios vivos, tanto en términos demográficos como en términos económicos.